Na miña foto, por exemplo, que estas, as miñas normales das redes sociais, nesta teño unha camiseta e nesta estou desnuda. E en esta notase, sabes que aí há, pero na outra, pois non se nota tanto. Vin o vídeo no que salgo eu desnuda, o sea, feitas con as imaxes. A través da miña amiga pasoume que ven sendo unha captura de todo, das imágenes que fixo con todas nós. Vamos ir a denunciar e tomar medidas. A Garda Civil investiga as denuncias que alo menos 7 mozas presentaron en Silleda pola difusión a través das redes de fotos e vídeos delas manipuladas con inteligencia artificial para que apareceran espidas. Hoxe falamos con dúas das vítimas e tamén co mozo do que supostamente partiu todo. A él escoitarano tamén. Asegura que é inocente, que non trucou nin difundiu ningunha imaxe e que todo comezou cando lle roubaron o seu teléfono móvil. Martes 9 de xuño, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias. O tesón da Policía Nacional de Lugo permitiu localizar en Alemaña o autor dunha agresión sexual a unha nena de 7 anos, 7 anos despois da data dos feitos. Grazas ás impresións dixitais e o ADN sábese que está nun cárcere xermano e grazas á ardua investigación policial vai ser xulgado porque as probas non deixan lugar a dúbidas. Curiosamente, o que se descoñece é a identidade real do individuo porque sempre empregou documentación falsa. Aquí mantiña unha identidade, en Alemania outra, en Inglaterra outra. Creemos que pode ser albano, pero albanés, de origen albanés, pero non sabemos tampouco a ciencia certa. Detectouse un vehículo circulando a unha velocidade excesiva. Cando se intentou dar o alto, pois, bueno, o conductor fixo caso omiso e acelerou, fixo un quiebro e continuou pola autoestrada. A Garda Civil interceptou os ocupantes dun coche que saltou un control de velocidade e drogas en Ribadavia. Lonxe de parar, o ver os axentes emprenderon unha fuxida temeraria pola 52. Un deles lanzou un paquete de cocaína pola ventá. Son 5 cidadáns portugueses con antecedentes policiais. Unha veciña de Moaña denuncia que vive cercada polo lixo, segundo explica vese obrigada a ter a súa casa coas fiestras tapiadas pola acumulación de residuos dunha vivenda pegada á súa. Esa é a imaxe que presenta o lugar. A afectada di que a súa veciña, que padecía síndrome de Dióxenes, morreu en abril. Pide que alguén retire o lixo que aínda queda no inmoble, para así poder usar a súa propia casa con normalidade e sen malos cheiros. O baixo e o primeiro andar están cheos de lixo. Eu non podo estar con esa basura. Nadie debería estar con esa basura así. Pero yo tampouco. O sea, yo menos todavía. A mí me va a causar un perjuicio porque yo non podo estar ni cerca de hongos, ni de virus, ni de bacterias. Hai que botar unha man e, sobre todo, cando non é culpa dunha persona, hai que tratar de, digo eu, de solucionar os problemas. Hoxe é 9 de xuño, o que é o mesmo 40 de maio. Xa di o refrán que ata hoxe non se pode quitar o saio. Pois ben, neste Galicia Noticias sairemos á rúa para comprobar que é iso do saio, como están as temperaturas a estas alturas de mes e, sobre todo, se ese famoso dito é certo ou non. A Garda Civil investiga un condutor que circulaba a 219 km/h en Ferrol nun tramo limitado a 100 e ademais non tiña o permiso de conducir en vigor. Foi detectado por un radar móvil, como vemos nesa foto que difundiu Tráfico. Despois localizaron o vehículo e identificaron o infractor, un varón de 45 anos. Está acusado de varios delitos contra a seguridade viaria. Unha persecución a alta velocidade na A52 entre Ribadavia e Ourense terminou con 5 persoas identificadas pola Garda Civil. Laura. O vehículo con 5 persoas no seu interior deuse a fuga a grande velocidade e de xeito temerario cando os axentes da Garda Civil de Tráfico lle deron o alto nun control na autovía das Rías Baixas. Durante a persecución, que durou 15 kilómetros, un dos ocupantes tirou pola fiestra un envoltorio con 8 gramos de cocaína. As 5 persoas que viaxaban no vehículo interceptado tiñan diversos antecedentes por delitos contra a propiedade.
A Garda Civil de Tráfico establecerá un control de velocidade, alcohol e drogas na autovía das Rías Baixas, a altura de Ribadavia. Eran contra as 11 da mañá cando un dos vehículos decidiu ignorar as indicacións dos axentes. Detectouse un vehículo circulando a unha velocidade excesiva. Cando se intentou dar o alto, pois, bueno, o conductor fixo caso omiso e acelerou, fixo un quiebro e continuou pola autoestrada. No vehículo viaxaban 5 persoas de entre 30 e 40 anos que emprenderon a fuga durante kilómetros a grande velocidade en dirección a Ourense. No traxecto desfixéronse dun envoltorio que tiraron pola fiestra do coche e resultou ser cocaína. Eran 5 cidadáns lusos, en principio viñan a unha boda a Lugo, motivo de escapar, colleron medo, levaban ese envoltorio final no narcotés, resulta que era cocaína, tiñan todos antecedentes, xente do mundo da delincuencia, non tiñan nada en vigor, pero levaban esa pequena cantidade de droga e ese era un motivo principal de non parar no control. O condutor foi denunciado por condución temeraria e non obedecer ás ordes dos axentes. Outro dos seus acompañantes por tenencia de drogas na vía pública, o que pode conlevar unha multa de entre 601 e 30.000 euros. A Garda Civil lembra que nun control de tráfico sempre hai que atender as indicacións dos axentes. Facer outra cousa ou darse a fuga, neste caso, o principio principal é un perigo para ti mesmo como conductor e para o resto dos ocupantes do vehículo e despois para os axentes ou o resto dos ocupantes ou cidadáns que estén pola vía. Pode constituir un delito contra a seguridade vial. Lembran que nun control de tráfico hai que reducir a velocidade de xeito seguro, non superar os 40 km por hora e parar sempre no lugar indicado. A Garda Civil desactivou un punto de venda de droga polo miúdo en Boiro. Foi no marco dunha operación en que detiveron un home e unha muller de Boiro e de Ribeira como presuntos autores dun delicto contra a saúde pública. Tamén interceptaron un vehículo seu onde localizaron unha bolsa con 59 gramos de cocaína e cartos en efectivo. Acharon máis droga no domicilio do investigado. O total da sustancia estupefaciente comisada nesta operación ascende o equivalente a 309 doses de consumo. Sétima xornada do xuízo polo caso Joel Quispe, os axentes da Policía Nacional que declararon hoxe explicaron que o vídeo aportado por un cidadán da agresión e as declaracións das testemunhas foron clave para identificar o autor confeso. O acusado presentárase na comisaría para colaborar na investigación acusando a outra persoa e acabou detido. O primeiro en declarar hoxe por videoconferencia foi un dos mozos que xa foi condenado por un delito de lesións por unha liorta previa con Joel Quispe a mesma noite. Dixo verso o inicio da pelexa con alguén do grupo dos acusados e describiu a actitude da vítima como violenta. Entonces ustedes se marchan cuando hay una Joel está enzarzado con otra persona, ¿no? Sí, yo lo vi lanzar un puñetazo y en ese momento fue cuando yo me marché. Al poco nos al coche recuerdo que nos dijeron que lo habían apuñalado. ¿En qué actitud se presentó, estaba Joel en ese momento? Joel estaba ahí agrediendo a todo el mundo que veía a él se lanzaba contra cualquier persona, o sea, le daba igual. Un axente da Policía Xudicial explicou por que o autor confeso acabou sendo detido e investigado tras presentarse na comisaría voluntariamente para colaborar na investigación. Intentou inculpar a outra persoa, pero as testemunhas xa o sinalaran a él. Él relata que se reconoce dentro de las imágenes, de las que estamos hablando, y que es conocedor de la persona que le ha asestado la puñalada a Joel. Refiere un nombre y un apellido al que nadie había hecho alusión. Sabíamos que había sido esa persona. Una vez que el propio José Luis se identifica en el vídeo que le mostramos, simplemente lo que queda es unir la imagen con la identidad. Él mismo se está autorreconociendo. Respecto da participación dos outros dous acusados, o inspector xefe da Policía Xudicial que dirixiu a investigación explicou que, malia que non apareceu a arma, baséanse nos vídeos en que un semella entregar a posible navalla. Outra das probas é que no pantalón dun deles atopáronse restos de ADN da vítima, polo que deducen que puido guardala no peto. Non se pode ver las manos, pero hace gestos, hace movimientos compatibles con que hubiera una entrega de esa arma. El pantalón de Yaret, hay una mezcla de perfiles genéticos que son de Joel y del propio Yaret. Lo más natural y lógico sería que ese perfil de ADN proviniera o del arma. A sesión rematou coas declaracións de 3 médicos forenses. O tesón da Policía Nacional permitiu localizar en Alemaña o autor dunha agresión sexual a unha nena en Lugo 7 anos despois de acontecer os feitos. Grazas ás impresións digitais e o ADN,
sábese que está nun cárcere xermano. O que curiosamente se descoñece é a identidade real deste individuo, xa que sempre empregou documentación falsa. Iso non impedirá que sexa xulgado, xa que as probas certifican que se trata del. É unha cuestión de tenacidade, non é unha cuestión de seguir e perseguir. 7 anos despois de que unha menor fora agredida sexualmente polo noivo da súa nai, o traballo realizado pola Policía Científica permitiu a súa localización nun cárcere alemán. Nos puxemos mans á obra cunha inspección ocular no lugar dos feitos que nos permitiron recoller unha serie de vestixios, probas de ADN, tamén uns vestixios lofoscópicos. Aquí na Brigada de Policía Científica, aquí na Comisaría de Lugo, lle dimos o tratamento adecuado, enviamos as probas aos laboratorios, metimos as huellas no ABIS, en principio pois non deron os seus froitos, non deron resultado ningún. O que pasa que co paso do tempo pois recibimos un bon día a chamada desde PRUN, desde a Cooperación Internacional, que nos indican que un perfil xenético pois coincide plenamente co perfil xenético obtido nesa inspección ocular. En contacto con Alemaña confirman que o individuo está ali detido nun centro penitenciario. Esta persoa estaba detida por un delito de tráfico de drogas e homicidio. Sí, era unha persoa perigosa. Confirmado polas probas que o autor da agresión sexual, pero descoñecida a súa identidade. Suponse que é de orixe albanesa que se movía por toda Europa con nomes falsos. Para nós, en Policía Científica, é algo moi habitual, o que unha afiliación non se corresponda cunha persoa. Os feitos son punibles, sea quen sea, dá igual que se chame dunha maneira ou que se chame de outra. Para nós eso é prácticamente irrelevante. Esta persoa pois se demostrou que mantivo relacións sexuales con esta menor, temos probas tanto dactilares como biolóxicas, polo tanto pois non temos nada máis que dicir, é a persoa, nada máis, 100%. Co froito do traballo dos investigadores, agora corresponde actuar a xustiza. A Audiencia Provincial da Coruña comezou este martes o xuízo a un grupo de 6 persoas acusadas de traficar con drogas usando como tapadeira un negocio de plantas. A Fiscalía pide para eles penas de entre 3 e 10 anos de cadea. O encargado do negocio é o que se enfronta a unha condena maior de ata 10 anos en prisión. Admitiu en sala que na primavera de 2021, ante a perda de clientes provocada pola pandemia, comezou a traficar con haxís en colaboración cos seus empregados e algúns coñecidos. Con todo, manifestou que o resto das drogas atopadas no rexistro policial ao seu domicilio, cocaína, marihuana, éxtase e anfetaminas, eran pro seu consumo persoal e o da que era daquela a súa parella, que tamén recoñeceu os feitos polos que se solicitan para ela 7 anos de cárcere. A maiores, a Fiscalía pide para cada un deles unha multa d'1 millón de euros. Ambos están a día doxe en tratamento de desintoxicación. O outro individuo sinalado polos investigadores como o segundo líder da banda almacenaba no seu domicilio importantes cantidades de droga, pero el movía só pequenas doses e dixo que eran outros 2 acusados os que lle traían e despois traficaban coa meirande parte das sustancias atopadas na casa polos axentes. O seu abogado puxo de manifesto que no momento do rexistro tan só se localizaron 300 euros, polo que dificilmente podía estar á fronte do negocio. Con todo, a Fiscalía pídelle 8 anos de prisión. Ademais deses outros 2 cómplices que admitiron igualmente a súa participación activa na rede de tráfico de drogas, o sexto investigado era un empregado da tenda de plantas. Tamén no seu domicilio localizouse marihuana e haxís e tamén el recoñeceu que comerciou con esas sustancias cando o outro negocio entrou en crise. Atención agora á situación en que vive unha veciña de Moaña. Ten as fiestras tapiadas e está cercada polo lixo desde que no mes de abril morreu a súa veciña que padecía síndrome de Dióxenes. A afectada asegura que no seu día retiraron varios camións de residuos, pero que aínda así vive rodeada de lixos en que ninguén lle faga caso. Carmen leva sen usar a súa vivenda na canexa Cándida Lago desde que a súa veciña comezou a morear lixo hai preto de 10 anos. Tamén o guindaba a súa propiedade, tivo que tapiar portas e fiestras para que os refugallos non invadisen a súa vivenda. Agora, tras o falecemento da muller, xa non sabe a quen acudir para que retiren todos os residuos que rodean a súa vivenda. Hasta o baixo e o primeiro andar están cheos de lixo. Ten todo tapiado para que non entre. Teño tapiado, efectivamente.
Carmen requiriu por escrito que o Concello lle fixese unha limpeza do predio 5 ou 6 veces, pero poñen como excusa a presenza de 2 acacias. Moitas, 4 ou 5, por escrito e de palabra. E que lle dixeron? Nunca me contestaron. A muller padece unha hepatite autoinmune, polo que as súas defensas están sempre moi baixas. Ademais, agora precisa vivenda para a súa filla e non pode facer uso dela. Nunha limpeza previa realizada por ela, o Concello chegou a denunciala por deixar as bolsas de obra co lixo no exterior da casa. Temos un big bag de obra, enchemos todos e deixámonos aí na calle, porque non era miña. O Ayuntamiento chamoume a atención, púsolle unha multa, non unha denuncia. Cando se achega as fiestras é quen de escoitar o movimento dos ratos do outro lado. Coa chegada do bo tempo, o problema do lixo e do cheiro e podremia increméntanse, polo que precisa unha solución urxente. Segundo acto vandálico en cuestión de días na fachada da igrexa de San Bieito de Feciñáns, en Cambados, repítese a mesma pintada desta volta por riba da anterior. Dende o Concello indican que isto supón un atentado reiterado contra o patrimonio e que se vai tratar como tal e como contempla a lei. Xa está en marcha a xestión para tomar as medidas pertinentes e ante o risco de que volva a suceder, recordan que non se trata dunha falcatruada, xa que o edificio está catalogado como ben de interese patrimonial. Os responsables destes ataques poderían enfrontarse a multas que acadan ata os 150.000 euros. No Concello están preocupados tamén porque hai máis pintadas noutros edificios e todas elas teñen nomes propios de persoas. Quedei en shock, non mo podía creer ao principio, sabes, que non reaccionaba, non me parecía un sinsentido. Encima o chico que o subiu, sabes quen é, todavía me parece máis grave. Non sei, eu quedeime medio en shock, despois xa falei ca miña familia e o día seguinte fun denuncialo. Continúa en paradoiro descoñecido este home. O ocupa que atacou cun fouciño outro home no Concello de Fene cortándolle unha orella. As forzas da orde búscano dende hai unha semana. O sospeitoso vivía canta outras persoas nunha casa da parroquia de Sillobre ocupada ilegalmente. O luns pasado colleu un fouciño e, sen mediar palabra, atacou a vítima. Tamén feriu a muller do agredido e estragoulle o coche. Imos desenvolver xa ese caso denunciado en Silleda de manipulación de fotos normais de mulleres mediante inteligencia artificial para difundilas posteriormente espidas a través das redes. Andrea, conforme pasan as horas, aumenta o número de víctimas e agárdase que tamén o de denuncias. Sí, hai unha trintena de fotos de mulleres que foron collidas das súas contas de Instagram para ser modificadas con inteligencia artificial para que aparecesen espidas e logo difundilas a través das redes sociais. En canto ás denuncias, agora mesmo hai 7 presentadas ante a Garda Civil, que é quen está a levar este caso, pero prevese que continúen aumentando nos vindeiros días, xa que hai máis mulleres afectadas. O acusado, un mozo da Bandeira, defende a súa inocencia, di que lle roubaron o teléfono móvil durante un festival de música en Santiago, polo cal presentou denuncia ante a Policía Nacional e di que non foi el quen modificou nin tampouco quen difundiu esas imaxes. O vídeo circulou polas redes a velocidade da luz. Elas, todas mulleres, foron o coñecendo de casualidade. Domingo pola tarde, e a través da miña parexa, que lle mandou unha compañera de traballo, vin o vídeo no que salgo eu desnuda. Quedei en shock, non mo podía creer ao principio, sabes, que non reaccionaba. A través da miña amiga pasoume que ven sendo unha captura de todo, das imágenes que fixo con todas nós. Un vídeo con fotos normais de vida cotiá que estaban no Instagram desas mulleres e que foron manipuladas por inteligencia artificial coas súas caras, pero con corpos espidos e erotizados. Na miña foto, por exemplo, que estas, as miñas normales das redes sociais, nesta teño unha camiseta e nesta estou desnuda. E en esta nótase, sabes, que aí pero na outra pode hasta dudar, sabes. As denuncias superan por pouco a media dúcia, pero hai fotos de alo menos 30 mulleres. De Silleda, de Lalín, creo que había algunha chica de Ourense, hai unha chica que está en Madrid, que non ten nada que ver co pueblo ni nada. Por exemplo, fixo 2, pero de algunha chica fixo 4 ou así, con unhas imaxes super fortes. Unha barbaridade que apunta ao dono do móvil a quen as publicou supostamente no seu estado de WhatsApp. El deféndese.
Estaba no festival en Santiago, a rapaza chamou a un compañeiro e lle dixo que mira, que acababan de subir unhas fotos ao meu WhatsApp. E claro, foi cando intentei buscar o meu teléfono e non o tiña. Entonces decidí ir á Policía Nacional. Eu entendo o daño, claro, pero eu tamén teño que entender que é un móvil roubado, que eu non fun esa persona que subeu esas fotos. Eu non teño nada contra esa xente, hai xente que nin conozco. De ser certo, será unha vítima máis. Son os riscos de inteligencia artificial, unha realidade que ata agora vían case como ciencia ficción. Fixera un curso e tal e xa nos avisaran. Que podía pasar aquí? Non. Non, a verdade, non o pensas hasta que che pase, porque... Ya te digo, cando vin a imaxe quedeime flipando. Non estamos ante un debate no que estemos falando de ferramentas digitais sí ou non, sino que estamos falando dun debate sobre a dignidade das persoas. Hai unha investigación aberta que non fixo máis que empezar. En xogo a dignidade das persoas, das súas familias. O caso en concreto sería que tiña unha nena pequena vergonza, non? Vergonza ajena de que unha persona que non nos conoce prácticamente de nada que se poña a facer esas cousas con inteligencia artificial. Buf, e críticas tamén a quen lle deu pábulo. Tamén enfermos os que os compartiron, porque eso tamén tiña que ter algunha penalización, pero... A última reforma penal e legal endurece as multas por crear contidos sexuais mediante inteligencia artificial. As deepfakes castíganse dende os 6.000 euros aos 35 millóns nos casos máis graves. Non é unha broma. Os veciños do Carril están fartos da vaga de roubos que sofren dende hai tempo no cemiterio municipal. Os ladróns levan dos panteóns as flores e os xarróns, pero tamén en ocasións ocasionan danos nas sepulturas. Na entrada do cemiterio municipal do Carril hai un aviso ben claro que advirte da presenza de cámaras de seguridade no interior. Colocáronas algúns dos particulares que veñen a este camposanto, fartos de que lle rouben nas tumbas dos seus seres queridos as flores e os floreiros. Eu teño posto as flores o día de difuntos o día anterior e outro día pola mañán ir a mirar e xa non estaba. Unha prima miña xa lle roubaron 3, a min roubaronme 2. E todo o mundo se queixo. Outro día viñemos, estaba aí unha señora, estaba toda enfadada porque tiñalle 2 macetiñas así abaixo, non? E desapareceronlle. Eso me dixeron a min, que había roubos, además que había un fulano que non viñáramos solas, que había un fulano que andaba por aquí rondando, pero eu nunca vi nada, De feito, a nós, cando foi do Día da Madre, si levaron unha planta que se puxo a máis. Ahora mesmo nos faltaban as flores da tía de miña nai, e a unha muller levaronlle 2 macetas con planta que lle tiña os pais, levan todo o que collen pola man, todo levan, todo lle vai ben. Seino porque dixeron, é unha familiar miña, roubaronlle a jardinera con flores e unha veciña tamén, levaronlle 3 veces o xarrón cas flores. Uns roubos que levan padecendo desde hai xa moito tempo, non é polo valor económico que supoñen, senón polo feito en si mesmo, co valor sentimental engadido. Así que os que veñen a este camposanto a honrar a memoria dos seus seres queridos celebran a colocación de cámaras de vigilancia como unha medida disuasoria. E pon aí un letreiro que pagaron os... A ver, que non a puxo nin o xuntamento nin nada, o pagaron as persoas que teñen aí seres queridos. Acabo de ler aquí, non lo sé, non vi. Pode servir para que non veñan, ou porque claro, quen cree que aquí hai cámaras? O destino destes furtos descoñéceno, pero hai quen pensa que tan só é por facer dano. Penso que é por facer daño, porque eso, total, non quita a nadie de ningún apuro, penso eu. Creo que é para facer dano, porque aquí quen se mete con nadie. Así que con esta medida agardan acabar con esta vaga de roubos que levan padecendo desde hai tempo no cemiterio municipal. Tamén roubaron 300 metros de cable de cobre en Cangas e deixaron sen luz a vía de acceso á autovía. Eran as 2 da madrugada cando o acceso á autovía do Morrazo quedaba a escuras. O sistema digital que controla a iluminación pública en Cangas detectou un fallo no sistema. E tanto porque roubaran 300 metros de cable de cobre entre as rotondas da Rúa e do Gordo. A meirán de parte dos veciños nin se decatou. Viña por aí e miraba que nos palos destes da luz, pois que estaban sin porte e miraban os cables todos. E dixo, Dios, como tiraron estes cables e que como están estas portas abertas e que andarían a mirar ao mellor o cable. Todo por aquí ao diante, mirei, por aquí, por a vía. Desde da rúa, daquela viña por aquí, por esta acera, e miraba as portitas esas todas. Levantadas? Non había nin porta no chan, nin nada.
O modus operandi dos ladróns xa é coñecido. Forzan a tapa do rexistro dos farois, fan un corte ao cable e atan a furgoneta que o vai arrastrando mentres unha persoa o recolle rapidamente. Así levaron 300 metros de cable, un botín que no mercado negro pode superar os 40.000 euros. Danos cuantiosos tamén pro Concello de Cangas. Non só tiveron que repoñer o cable, tamén terán que levantar as beirarrúas para recanalizalo. Diríamos, como levantan agora isto se... Por qué? Sai pouco, por qué? Diríamos, gastan os cartos en calquera cousa. No. É o que? Vandalismo. Puro vandalismo e duro. Moitos farois da vila están atados con bridas porque tamén están a roubar as chapas de ferro das que apenas hai repostos. Os veciños alertan tamén do perigo que entrañan estas accións vandálicas. Que non debían de facer estas cousas, porque a luz, se nos falta a luz, faltanos todo. Andamos por aí, cando nos mire de noite, a que sea nunha baldosa que está isto todo tamén, que tropezas nunha baldosa, non caes tamén. O roubo de cable de cobre que se cotiza a case 6,5 euros o quilo está a multiplicarse. No Morrazo non esquecen os do campo do fútbol do Bahía ou na antiga fábrica de Maso. Ou como falsos empregados de Telefónica apañaron cableado aéreo de Darbo a Aldán. Hoxe é 9 de xuño e se botan as contas 40 de maio, así que queremos saber, Dolores, se efectivamente podemos quitar o saio. A chegada dun anticiclón traerá temperaturas máis propias do verán a Galicia xa esta mesma semana. Mañá agárdanse máximas de 25 e o xoves de 29. Con estes valores, aínda que con vento do norte, si parece que vamos poder sacar o saio. O saio fala dunha casaca, unha prenda ampla e sen botóns. Con todo, o que si sacaban na vestimenta tradicional a muller chegada a calor era algún dos refaixos que levaba baixo a saia, ni siquiera a saia de inverno, porque en moitos casos era a única da que dispunha. Antigamente non cambiaban tanto en si a roupa porque non tiña a maioría da xente non tiña o poder adquisitivo de poder ir cambiando según a temporada, pero sí que o que facían era, pois se no inverno levaban 2 refaixos ou 3, pois no verán non nos levaban ou levaban un só e cambiaban tamén os panos, por exemplo, se no inverno levaban un pano de la gordo para que lles abrigara moito, pois no verán cambiaban por un pano de algodón ou de percal. Hoxe en día non aguantamos a cantidad de roupa que levaban antigamente. As tendencias da moda adáptanse ao cambio climático e en días de contraste térmico mesmo ao longo da xornada hai que mudar a vestimenta. Estes peregrinos saíron pola mañá de Arzúa cunha temperatura duns 7 graus. Cando cheguen á Praza do Obradoiro andarán polos 20. El jersey en la mochila, que da frío, me lo pongo, que tal, me lo quito, y así, bien. En Alicante es que hace también, como esto costa, pero allí hace una calor increíble. El verano ya, en Alicante prácticamente ya es verano. Aquí lo curioso es que son las 4 estaciones el mismo día. Entonces te levantas con mucha todo nublado, llueve incluso, hace frío. De hecho llevo el pijama debajo porque dices, ostras, hace frío. Y conforme pasa el día, va sobrando ropa, primavera, verano, luego después de comer y ya por la noche refresca de nuevo. O sea, aquí tenéis las 4 estaciones todo el día, en pleno junio. Vamos, eso es algo mágico. Unha maxia que poida ser máis difícil de encontrar se completamos a xornada laboral no exterior. Neste tempo, é o mellor para a pintura, é o mellor que temos aquí. Pero o que pasa é que pasamos a unhas temperaturas moi baixas pola mañá, agora empeza a subir a temperatura e son moi altas, entonces catarros, limítate un pouco algunhas veces. Estamos a 40 de maio, as previsións indican que si poderemos sacar algunha capa de roupa esta semana. Pois sí, podemos sacar o saio neste 40 de maio, temos un anticiclón con nós e ademais vai permanecer durante varios días, incluso a partir do xoves teremos un ascenso das temperaturas e volveremos recuperar eses 30 graus ou máis en moitos puntos de Galicia porque chega unha masa de aire cálido que vai acompañar. Ata ese momento que se notará un pouquiño, a pesar das temperaturas agradables, sobre todo nas horas centrais do día, será esta nortada. Teremos este vento do norte que por outra banda tamén é o normal ligado a presenza das altas presións en Galicia. Sen saio, pois, pero quizáis con chaqueta para taparnos da nortada. O mercado municipal de Ares cumpre 100 anos de vida, un século de historia sendo punto de encontro e motor de venda dos produtos máis frescos. Iria.
Si tratase dun mercado moi pequeno, pero que logrou manterse aberto durante todo este tempo grazas a unha clientela fiel en tempos de grandes superficies. Agora que está de aniversario, mira pro futuro cun proxecto de remodelación que promete a instalación de novos postos e tamén a súa apertura ao mar. A idea é cumplir outros 100 anos sendo un emblema da vila e tamén un punto de encontro e reunión para veciños e turistas. 100 anos despois da súa inauguración, as portas do mercado de Ares seguen abertas para todos aqueles que gocen de mercar en familia. Pois a familiaridade, un pouco acolledor, non sei, está así enxebre. Igual tomamos o café, falamos un pouco e tamén na tenda que hai aquí ao lado podemos comprar ovos, verduras frescas. Aí falta un papel de azafrán, corre a María. Un cachiño de membrillo, corre a María que non hai máis rico que el. Un trociño de queixo fresco os lunes, corre a María que non hai outro como el. Ala, hombre. A tenda de María e o seu azafrán. O peixe fresco de Elena. Sardilla, cando hai, que ven agora o tempo, xureliño, bacalaos, parrocha... Ou a taberna de Cris manteñen vivo este emblemático edificio deseñado polo arquitecto racionalista Antonio Tenreiro aló polo 1926. Os clientes son os mesmos casi todos os días, excepto os fins de semana. Estamos nun polo moi turístico e los fines de semana vienen mucha gente a visitar, a pasear. Agora veciñanse cambios con obras de mellora e o proxecto dunha entrada con vistas ao mar. Las inversiones que se hagan en este tipo de mercados, en este y en cualquier villa, son necesarias y además luego con un rendimiento económico importante. E é unha ledicia poder estar aquí, e máis será cando isto este aberto ao mar, que aínda vai ser máis agradable. E tamén un pouco o centro neurálxico, porque os martes e venres temos o mercado que veñen nos postos e isto dá moita vida e moita alegría. De feito, a praza conta cun curioso servizo de probador para a roupa do mercado nun dos seus laterais. Novos usos para novos tempos, nos que o vello mercado busca reinventarse para cumprir, polo menos, outros 100 anos máis. A Rúa San Nicolás da Coruña continuará pechada. Un treito foi cortado hai 10 días por seguridade tras o colapso dun edificio en ruínas. As obras de demolición deste inmoble obrigan a mantelo peche. Na Rúa San Nicolás xa comenzaron os traballos de demolición do edificio en ruínas que estaba en risco de derrubamento desde fai 10 días. Serán os traballos minuciosos, dado que se trata dun inmoble situado nunha zona protexida da cidade da Coruña. E a ver o que tardan porque non levan maquinaria pesada. Falan de que teñen 2 meses para executar todo o derribo. As obras obrigan a manter pechado o treito da rúa entre Panadeiras e Marqués de Pontejos, afectando os comercios da zona. Uns porque temporalmente tiveron que botar a persiana e outros porque están a notar a baixada de clientela. Nos estamos abertos, pero a calle cer pechada hai moita menos xente, pero bueno, afectanos a todos os propietarios da calle. Pois a ser unha calle de paso a nós, sobre todo porque hai moito turista, hai moito barco e a xente influye porque sube moito para aquí, entonces ao final que esta calle te cortada afectanos sobre todo polas mañáns. O pasado 29 de maio, a estrutura do edificio do número 34 cedeu e colapsou o muro da medianeira. O Concello determinou a demolición urxente. O inmoble levaba máis de 25 anos abandonado. Estamos desexando que tiren a casa inmediatamente porque levamos 27 anos con este problema, ratas, palomas, e desexando que acaben o antes posible. Isto tiña que ser moito antes e non agora. Coincidindo coas fins de semana, a rúa abrirase parcialmente habilitando un corredor lateral. Coches abandonados sen ITV nin seguro en vigor esmorecen en aparcadoiros públicos e rúas de moitos lugares de Galicia. En concellos medianos, como o de Cangas, por exemplo, superan a vintena. Os veciños reclaman que se retiren, malia que non sempre é doado. As teas de araña delatan a falta de uso destes vehículos que en algúns casos levan meses ou anos parados. De las gomas, las ruedas, la hierba que está por los lados de las ruedas, el parabrisas, el moho, el verdello, todo. Sí, joder, se nota, cuando un coche está zapateado se nota. Que se ve que non se moveron desde fai tempo, están todos cheios de polvo,
moitos coas retrovisores rotos e todo iso. Antes de retiralos, o Concello trata de localizar os donos para verificar que son vehículos abandonados. Pareceme moi mal porque, ao final, deixan cousas que contaminantes. Entonces no me parece ben. No está bien, aparte de ocupar espacio, no da buena imagen al pueblo. Por aparte, no solo ahí, que hay muchos por todo Cangas. E algún se ven na zona cerca do Concello, creo que hai. E por aquí, por algunha zona desta, tamén teño visto algún, sí, a verdade que sí. Moitos xa non contan nin coa ITV nin co seguro en vigor, e algúns mesmo estiveron implicados en persecucións. Se hai poucas plazas para aparcar, bueno, contaminan e demais. Xa aquí sabedes como está o sitio, que está a tope, as poucas plazas que hai, se ainda deixan aí un montón de anos, pois peor. O adecuado sería chamar a un desguace que che veñan a recoller. A min pasoume, tiña un coche aquí parado, que me parou, chamei o desguace, viñeron, levárono, e non hai máis. O sea, deixar un vehículo aquí para que o destrocen e planten lume, pois non me parece máis correcto. Pero bueno, aí cada un anda o seu camiño nos seus zapatos. A Deputación de Pontevedra colabora cos concellos de menos de 50.000 habitantes, como é o caso de Cangas, para prestar o servizo de retirada a través dunha empresa externa. Nos últimos 5 anos recolleron máis de 300 vehículos. Marchamos xa, deixámolos co telexornal que presenta Marta Darriba. Grazas pola compañía, vémonos mañá de volta un pouco antes das 2:05. Grazas e moi boas tardes.